A verdad que para a historia do fútbol galego é a primeira vez que unha empresa e unha entidade, que neste caso estamos contentos ademais que sea unha entidade que representa pois algo do que Galicia exporta ao mundo, como é o noso queixo, que representa a 32 municipios que engloban precisamente a denominación de origen Arzúa Ulloa, e polo tanto, bueno, pois eu creo que hoxe é un día histórico para o fútbol galego femenino ademais, e polo tanto, primeiro é darlle as gracias á denominación de origen por esta aposta que fai polo fútbol, que fai pola Federación Galega e que fai polos clubs de Galicia. Iso quere decir que de alguma maneira estamos traballando realmente moi ben neste sentido, empezando en primeiro lugar polos clubs, porque fixeron unha aposta como nunca. Este ano vai haber en Galicia 204 equipos de fútbol femenino, algo nunca alcanzado antes, e creo que eso se debe, como digo, ao esforzo que están facendo os clubs galegos. Nos esperamos, ademais, que con esta aposta que fai a denominación de origen poida conocerse, que xa se conoce e moito en Galicia, pero que tamén sirva de alguna maneira de referencia nacional e internacional de un produto que tanto nos identifica, que hai miles de personas traballando e elaborando este tipo de produtos, desde as propias granxas hasta as súas fábricas de elaboración e demais, e polo tanto hoxe, como digo, é un gran día para o fútbol galego, que curiosamente ademais arranca este fin de semana esta competición, e desde aquí, pois eso, desear sorte a denominación de origen e tamén sorte aos equipos que participan nesta competición. Para Arzúa Ulloa é unha aposta decidida polo femenino, non? É dicir, queríamos empezar a patrocinar deporte e cando falábamos de deporte dicimos onde apostamos, non? Entón, pois unha das opcións era apostar polo fútbol femenino porque é un fútbol que está incipiente aquí en Galicia e porque ademais, pois bueno, pensamos que o poder patrocinar o campeonato pois sería algo moi representativo, porque era toda a comunidade autónoma e o mesmo pois é o mesmo que abrangue a nosa denominación de orixe, digamos que é o queixo que representa a Galicia de alguma maneira. Creemos que bueno, a aposta vai nesa dirección, é dicir, de que podamos aproveitar que a representación de todo, o sea, que o campeonato se chame Arzúa Ulloa, pois pode ser moi bo para a denominación de orixe, porque está representando a todo ese campeonato por toda Galicia, e ao mesmo tempo pois o que nós pensamos, non? Que a historia da Arzúa Ulloa pois escríbese en femenino, non? Entón, o escribirse en femenino significa que hai un vínculo moi directo coa parte femenina na nosa denominación de orixe, e como non trasladalo ao deporte tamén así en femenino, non?